Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas, benvidos unha xornada máis ás Pontes. Hoxe este repaso que facemos todos os venres na televisión local das Pontes, e onde hoxe imos comezar falando da cuarta edición do Plan Municipal de Igualdade, un documento que recibía luz verde a pasada semana por parte da Xunta de Goberno Local e que inclúe diferentes medidas precisamente para facer efectiva a igualdade en distintos sectores da nosa poboación e tamén do noso día a día. A Xunta de Goberno Local vende dar luz verde ao cuarto Plan Municipal de Igualdade, que inclúe accións e medidas dirixidas a acadar a igualdade efectiva de trato e oportunidades entre mulleres e homes. O texto, impulsado no Departamento de Benestar Social, supón o compromiso do equipo de goberno coa igualdade, a diversidade e a loita fronte á violencia de xénero e outras violencias machistas, e ten como base tres principios. Segundo apuntan dende a Concellería que dirixe Tania Pardo, trátase dun documento transversal, interseccional e que busca crear canles para fomentar a participación cidadá, ideado coa colabora de persoal técnico e político, asociacións de todo tipo, representantes das forzas de seguridade, empresarios ou sindicatos, entre outros actores. En canto ás liñas de acción, este plan contempla medidas para a incorporación da perspectiva de xénero no funcionamento das diferentes áreas municipais, a promoción dunha cultura e deporte igualitarios, a erradicación dos discursos de odio e as violencias machistas, o reforzo da perspectiva de xénero nos ámbitos que teñen que ver co benestar físico e sociosanitario, o fomento da igualdade de oportunidades de acceso ao mercado laboral municipal e, finalmente, o fomento dunha participación cidadá igualitaria. E seguimos a falar da Concellería de Benestar Social porque tamén esta mesma semana retomaba as charlas abertas do programa socioeducativo Espazo en Familia. Apostar polo autocoidado e polo benestar da nosa familia. Ese é o mantra da charla aberta do programa Espazo en Familia co que se inaugurou o 2025 e que o pasado luns a Concellería de Benestar Social retomaba estes encontros mensuais abertos a toda a veciñanza e damando un tema tan pouco abordado como é o cuidar dun mesmo para trasladar ese benestar ao núcleo familiar. Preto dunha dúcia de veciños e veciñas se animaron a participar nesta convocatoria que tivo como escenario unha vez máis a Casa do Peso, en a que baixo o título Autocoidados en Familia fortalecendo o benestar se ofreceron unha serie de liñas xerais de traballo no ámbito psicolóxico, social e biolóxico para o benestar físico e emocional de todos os membros da unidade familiar. É que é importante que pais e nais se coiden tanto a nivel físico como emocional ou psicolóxico e que asuman pautas e rutinas que as súas crianzas van ver e que van repercutir tamén no seu propio benestar. Un dos principais temas que se puxeron en riba da mesa nesta sesión foi o sentimento de culpa de pais e nais por sair un día cos amigos, a dedicar unhas horas a facer deporte ou algunha actividade de ocio, ou incluso desfrutar dunha ducha sen presas e relaxada. É que en moitas ocasións implican sentirse mal por non adicar o 100% do noso tempo ao cuidado dos nosos fillos e fillas. Un sentimento arraigado na sociedade actual e que non contempla opcións como que é preciso que nos mesmos avaliemos as necesidades que temos e a busca dun tempo para satisfacelas, malia que se trata dun xesto vital para o benestar de toda a familia. De feito, abordáronse pautas tan esenciais como buscar un tempo durante cada día para o ocio e a actividade física, para o descanso e tamén para unha boa alimentación, en prol dunha convivencia familiar sana e forte. É que é imprescindible que tanto pais como nais saiban xestionar o seu día a día, que afonden no seu propio benestar para manter un equilibrio entre a familia, o traballo e o cuidado. Un equilibrio que tamén hai que trasladar aos máis pequenos da casa, con diferentes liñas de actuación segundo a súa idade e que permitirán que desfruten dos xogos ou da actividade física o tempo que poden ir gañando en autoconfianza, madurez e responsabilidade, por exemplo, axudando coas tarefas do fogar. Ter unha familia feliz comeza por cuidar dun mesmo, polo noso benestar, por buscar axuda e apoio cando nos vemos sobrepasados, por traballar as nosas emocións e tamén por dedicarnos un tempo a nós, sen culpas. Máis iniciativas que nos poñen en marcha dentro do departamento que dirixe Tania Pardo, porque regresaba tamén esta semana Relendo a Vida, primeira cita deste mes de xaneiro de 2025, onde se contaba coa ilustradora Laura Gómez. O programa Relendo a Vida estreaba un novo ano neste caso non coa literatura como protagonista, senón da man da ilustración. De feito, pasado mércores, tocaba o tradicional encontro mensual dunha iniciativa impulsada polos Departamentos de Cultura e Benestar Social e que ten como principal obxectivo achegar a literatura á veciñanza maior de 55 anos. Así as cousas, aproveitando a celebración do Día Internacional da Ilustración, que se conmemora cada 30 de xaneiro, para este primeiro encontro do ano convidouse a ilustradora fincada nas Pontes, Laura Gómez, máis coñecida como Laura de Cibre, e cuyos traballos xa podemos desfrutar en cartaces como da programación cultural municipal do pasado Nadal ou as festas do Carme de 2024.
Licenciada na Escola de Arte Superior de Deseño Ramón Falcón e con máis de 15 anos de carreira ás súas costas, a ilustradora Xermadina deu conta neste encontro de en que consiste o seu traballo, de onde saca a inspiración ou o relevante que esta disciplina para dar vida a historias, ideas ou incluso imaxes comerciais e promocionais. Ao longo do encontro, que foi seguido por media dúcia de asistentes, Laura Gómez presentou algúns dos seus traballos tanto a nivel publicitario como promocional ou editorial, e polos que xa conta con 2 nominacións aos premios Visual que anualmente recoñecen o traballo deste sector da ilustración e da imaxe promocional. Por suposto, ao longo desta interesante sesión, as participantes en Relendo a Vida tamén puideron realizar diferentes preguntas sobre o mundo da ilustración e o deseño gráfico, en especial sobre o seu valor para impulsar unha marca ou dar a coñecer un produto, e que, tal como explicou a experta, non hai que subestimar o poder dunha boa imaxe de marca, que é fundamental para atraer novos clientes. O pasado mércores tiñamos nas Pontes o expresidente de Cantabria, Miguel Ángel Revilla. O político participaba nun foro dedicado ao futuro do rural posto en marcha pola Voz de Galicia e as fundacións Juana de Vega e Eduardo Pondal. O expresidente de Cantabria, Miguel Ángel Revilla, visitou esta semana as Pontes tamando foro sobre o futuro do rural, ideado dende a Voz de Galicia as fundacións Juana de Vega e Eduardo Pondal e que arrincaba o mércores no Auditorio Municipal a Lobi. O expolítico fixo balanzo da súa experiencia persoal como presidente, en especial sobre as políticas que ao longo dos seus 16 anos de mandato impulsou en prol da vida no rural, en contra do despoboamento e que incluíron mellora das infraestructuras, exencións fiscais, servizos tan básicos como caixeiros ou cargadores para vehículos eléctricos e que permitiron recuperar poboación en case medio cento de municipios cántabros ao límite do abandono. Para a Revilla é fundamental apostar por iniciativas que axuden a recuperar a vida nestes emprazamentos, unha vida máis sana, tal e como quedou patente durante a pandemia, e que a día de hoxe nada ten que envexar a das grandes cidades con servizos de todo tipo, dende médicos e escolas a comunicacións ou infraestructuras. De feito, o expolítico deu conta do contraste entre o rural de 2025 o da época na que el era un neno na aldea de Salceda, con apenas unha trintena de veciños e sen recursos. En ese pueblo de Salceda éramos 27 vecinos, en el valle 1.800 habitantes, en Salceda queda un vecino, sin hijos además. Entonces esos 27 vecinos de Salceda tenían de media 4 o 5 hijos, o sea, había una escuela. Y allí es un valle tan duro, que no hemos conseguido sacar más que un producto. Uno, la patata. Muy buenas. Pero no hemos conseguido un repollo, ni un tomate, ni que un árbol de una manzana, ni una pera. No. Entonces, ¿de qué vivíamos? Pues tenemos unas vacas, que además no son estas vacas rubias gallegas, ni la frisona que tenemos ahora en la costa. Es la vaca tudanca. Es una vaca gris con cuernos, que los toros pesan 800 kilos y que era un animal que era el tractor de la época, para llevar carros, transportar madera. Da un ternero, pero si le ordeñas a la vaca, el ternero se muere, no dan mucha leche. Luego había ovejas, cabras y esas vacas que en la feria de San Antolín, el 1 de septiembre, se vendían las crías y sacabas para el aceite, el bacalao para la Semana Santa, porque nos multaban si comías carne. Y luego teníamos, eso sí, O exlíder autonómico quixo poñer o foco na importancia de non deixar atrás o mundo do rural, unha perda que, segundo apuntou, é irreparable xa que inclúe tamén perder identidade, cultura ou tradicións, e abogou por facer pedagoxía neste senso. Revilla foi moi crítico coas intencións de gobernos como da Comunidade de Madrid, que aposta por incentivar a inversión nas autonomías segundo a poboación e non as súas necesidades. E tamén apuntou que sería preciso descentralizar a administración para evitar precisamente ese despoboamento en territorios como Cantabria, Galicia ou Extremadura. Ademais de Revilla, polo escenario do Lobi pasaba o alcalde das Pontes. Valentín González Formoso sumábase a esta reivindicación en prol do rural en aposta de medidas como políticas fiscais que incentiven a creación de empresas e negocios fora das grandes cidades e que sexan atractivas para que os cidadáns se instalen en pequenos municipios como é o caso das Pontes. Para pechar a xornada, Miguel Ángel Revilla aproveitou para falar da súa última publicación, Por que pasa lo que pasa, e para asinar exemplares ás dúcias de veciños e veciñas que se animaron a desfrutar da súa visita a terras pontesas. E visitamos agora a Biblioteca Municipal porque onte mesmo retomábanse os encontros do Clube de Lectura de Novela Negra. A sorpresa foi contar co propio autor da última novela que lían, de O lume azul, porque Pedro Feijóo, o escritor vigués, tamén estivo nas Pontes.
A Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco decidiu este ano apostar por un novo clube de lectura coa novela negra como protagonista e a idea non puido ter mellor acollida, porque mes tras mes a cifra de participantes nestes encontros estáse a incrementar, sobre todo pola paixón por un xénero no que se mesturan os misterios, os crimes e as investigacións de escuros protagonistas que son quen de capturar a atención de lectores e lectoras de todas as idades. Tras iniciar esta andaina con títulos como Asesinato en la Plaza de la Farola ou La Conjura de los Suicidas, este mes de xaneiro a proposta chegaba cun autor galego, o vigués Pedro Feijóo e a súa novela Un lume azul. De feito, onte mesmo tocaba encontro para analizar os entrexixos dunha historia ambientada na cidade de Vigo e que afonda na soidade dos individuos debido a un entorno social impersoal, individualista e onde as relacións entre as persoas e sen un medio electrónico de por medio é cada vez máis frecuente. Todo isto nun thriller claustrofóbico protagonizado polo forense Troitiño e por unha investigación dunha serie de asesinatos que o propio autor quixo debullar neste encontro. E que o escritor vigués visitaba a Biblioteca Rivera Rouco para compartir cos seus lectores esas ideas que saen das páxinas desta historia e debater opinións e reflexións sobre o tema principal do traballo, unha sociedade cada vez máis deshumanizada e individualista onde xa ninguén se preocupa máis que por si mesmo. Houve opinións de todos os estilos, tanto sobre a temática da novela como sobre a propia historia en sí. Un encontro que de seguro non vai ser o último destes clubes de lectura e nos que é un atractivo máis contar cos autores desas interesantes propostas literarias que cada mes nos propoñen dende a dirección da Biblioteca Pontesa. E de actividades para o público adulto a outras iniciativas que nos ofrecen dende a Biblioteca Rivera Rouco, neste caso para os máis pequenos da casa. Xoves na Biblio, nesta edición do mes de xaneiro, pechábase da man dun obradoiro de lettering. O programa Xoves na Biblio pechou o mes de xaneiro da man da creatividade e que tras varias semanas desfrutando de concertos, contacontos ou obras de teatro, onte tocaba apostar pola fermosura do lettering, esa disciplina que nos permite debuxar letras deixando a un lado as normas e apostando pola imaginación e a creatividade. Nada mellor que contar cunha experta como é Alba Farto para impartir un taller que fixo as delicias dos nenos e nenas participantes e que se pasaron polas dependencias da Biblioteca Municipal para desfrutar desta interesante clase. Con pincéis e rotuladores de cores e da man dunha serie de principios básicos facilitados pola ilustradora coruñesa, os nenos e nenas participantes deron vida a distintas creacións do máis novidosas que poideron levar para a súa casa, ao tempo que descubriron unha disciplina que vai máis aló de facer letras bonitas. De feito, o principal obxectivo foi achegar esta disciplina aos máis novos e que aprendesen ir máis aló, a representar as súas ideas con cada letra. Ademais de fomentar aspectos como a creatividade, o lettering tamén é unha boa opción para traballar a concentración, que axuda a mellorar a escritura, fomenta a paciencia e a perseverancia e que tamén permite adestrar a coordinación e a destreza manual. A todo isto hai que sumar que os participantes puideron levar para os seus fogares estes fermosos traballos manuais e que, de seguro, van servir para encalanar as paredes dos seus cuartos e fachendear ante amigos e familiares desas obras de arte. Máis cousas que tiñamos esta semana, porque se celebraban a nova reunión da Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes. Sexta asemblea onde se poñía en riba de mesa a opción de poñer en marcha unha comisión que axuda a declarar como ben de interese cultural a cheminea e tamén outra opción, incluir tanto a cheminea como o lago no escudo do Concello das Pontes. A Plataforma pola Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes celebrou pasado sábado a súa novena Asemblea Informativa, un encontro no que se acordaba solicitar ao Concello a creación dunha comisión sobre patrimonio industrial e onde estivesen representados a Xunta de Galicia, Endesa, o propio Concello e tamén a Plataforma. Este órgano tería como finalidade traballar na declaración como ben de interese cultural da cheminea de Endesa, o tempo que se buscarían e estudarían novos usos para o parque de carbóns e outros edificios da central e así evitar o seu desmantelamento. A semana de dirección da Plataforma solicitou nestes días atrás un encontro coa Consellería de Cultura e a Dirección Xeral de Patrimonio para abordar a incoación do expediente de declaración de Vic da cheminea. Finalmente, nesta reunión tamén se informou da proposta que se fixo chegar ao Concello para modificar o escudo da vila e incluir o lago e a cheminea. Dende a asociación entenden que se trata de dúas construcións emblemáticas e referentes do municipio, dai que demanden a posta en marcha dun concurso de ideas coa fin de deseñar o novo escudo das Pontes. Entramos xa en actividades para esta fin de semana e, como sempre, o cine é un dos grandes protagonistas. Dúas novas apostas para o público adulto e tamén para os máis pequenos da casa, as que nos ofrecen dentro do Departamento Municipal de Cultura para estes días na Casa do Peso.
O cine vai ser o gran protagonista da programación cultural nesta primeira fin de semana de febreiro e que o Departamento Municipal de Cultura volve a apostar unha semana máis por dous grandes éxitos cinematográficos de facturación nacional e internacional e que están a colleitar numeroso público nas grandes salas comerciais. Así as cousas, para mañá e o domingo ás 5 da tarde teremos a nova produción da factoría Walt Disney, Mufasa, a historia do pai de Simba, e que neste caso coñeceremos a man de Rafiki, Timón e Pumba, que van exercer de narradores. Para encontrar un nuevo hogar y una nueva familia. ¿Por qué nos has seguido? Esperaba encontrar a mi manada. Me llamo Mufasa. Yo soy Sarabi. Yo soy Taka. Va a formar un nuevo reino. Acompáñanos. ¿No tienes a nadie? Por supuesto que tiene a alguien. Él es Zazu, mi explorador. No os lo comáis. Ya lo habéis oído, nada de comerme. Hay sitios a los que ir y reinos que ver. ¡Por fin, comida! Si decidís matarme, nunca encontraréis el sitio al que vais. Taka, no te lo comas. Genial. Otro que no podemos comernos. ¿Esperas que sigamos a este babuino que delira? Sin ofender. ¡Vayamos juntos! ¡Forasteros! ¡Esto no es un simulacro! Solo habrá un rey león. Debemos seguir. Nos lo debemos. ¡Se acercan! ¿Qué hacemos? ¡Preparaos para correr! ¡Yo jamás me apunté a esto! Reinaré sin ninguna compasión. ¡Puede que no haya sido buena idea! No me doblegaré ante el mal. Debemos luchar juntos. Nos acercamos al destino, Mufasa. Así que la tierra debe temblar. ¡Quietecitas! Sé lo que hacer y a veces me sale... ¡Vayamos juntos! Xa para o público adulto tenemos o filme El 47, unha historia dirixida por Marcel Barrena baseada en feitos reais e que se ambienta nos suburbios de Barcelona en plena década dos 70. Ali arrinca a historia de Manolo Vital, un condutor de autocares que xunto cun grupo de veciños do barrio de Torrebaró loitaron con protestas e medidas pacíficas para que o transporte público chegase ao barrio. En nuestras manos. Nos tienen aquí abandonadico perdidos detrás de la montaña. Bajemos, trabajemos lo que sea baratito y para arriba otra vez a escondernos. No os Uber del camión, no os Uber del correo. ¿Quién va a subir aquí? ¿Aquí quién va a subir? Si es que no se puede. Es que somos animales aquí ahora, que no nos demos personas. Carmen, tú estás de aquí. Necesitamos una línea de autobús que llegue a Torrebaró. Y la vamos a conseguir. Manolo Vital, sou un veí del barri de Torrebaró. Què tinc de fer per tenir un autobús a Torrebaró? Jo conec a la persona que s'encarrega d'això. Els carrers de Torrebaró són massa estrets i empinats per aquí passi un bus. Tu no saps el que fan aquests amb una gent com nosaltres. És que jo no sé qui és la gent com nosaltres. ¡Vamos, vamos, vamos! Voy a reventarlo todo. No se olvida el recuerdo ni el daño. Tras facerse co Premio Feroz, a mellor actriz de reparto para Clara Segura e con 14 nominacións aos Premios Goya, que se van entregar o 8 de febreiro, el 14 chega a Casa do Peso con 2 pases mañá ás 7:30 da noite e tamén o domingo, cun pase ás 7:30 da tarde. Como é habitual, as entradas xa se poden adquirir na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na propia billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada proxección. Do cine ao mundo da música, en este caso con protagonista pontés, porque Borja Silva sigue adiante no concurso Recantos del Luar. O cantante pontés Borja Silva volvía a subirse ao escenario do Luar o pasado venres da man dunha nova fase do concurso musical Recantos e que cada semana permite descubrir o gran talento vogal que temos esparexido por todas as comarcas de Galicia. Baixo a atenta mirada dos presentadores Xosé Ramón Galloso, Esther Estévez e cun xurado integrado por Olaya Maneiro, Laura Mañón e Manuel de Andrade, Borja interpretou en solitario o tema Resistirei do dúo dinámico e compartiu a actuación con Nazaret Reyes, da man de Vivir a miña vida de Marc Anthony, coa fin de acceder á seguinte fase do concurso.
Consenso. O Pontese e representante de Bergantiños medíronse nun interesante duelo no que o xurado concedía 30 puntos a Nazaret Reyes e a Borja lle daba 21. Na votación popular tamén a bergantiñana se facía co favor do público e 6 puntos e Borja sumaba 4. Aínda que no voto dos compañeros de concurso, foi o Pontese o que lograba maior apoio e un punto para o seu casilleiro, que xa ten 26. Así as cousas, Borja Silva, en este momento cuarto na clasificación xeral, aínda que haberá que agardar 3 semanas máis para coñecer se pasa a seguinte rolda do certame, e que aínda quedan por subirse ao escenario do programa musical os representantes de Miño Oriental, Vigo, Compostela, A Coruña, Ourense e Noia Barbanza, antes de que se coñezan os nomes dos 8 artistas que competirán na cuarta fase dos recantos do Luar. E tamén música, imos ter novamente esta fin de semana en Pontoibo. Se o pasado sábado tiñamos festa e o domingo foi necesario suspender o San Vicente debido ás condicións climatolóxicas, esta fin de semana teremos novamente esa tradicional poxa de produtos do campo, máis festa e moitísima música. A borrasca Herminia foi a gran protagonista destes últimos días e que os fortes refachos de vento e as intensas precipitacións non só afectaron as actividades deportivas, senón que tamén se levaron por diante algunhas citas tan emblemáticas como foi o caso do San Vicente de Pontoibo. De feito, a pasada fin de semana, a axenda do barrio ia estar protagonizada por un dos festexos máis populares das Pontes e co que se inaugura o calendario de festas de barrio, pero Herminia decidiu facer acto de presenza e, como di o refrán, ahogar a festa. Así, o sábado, malia que xa o vento era intenso as chuvias continuadas, a Comisión de Festas apostou por celebrar a tradicional misa e a primeira das sesións vermú e verbenas da fin de semana, coa actuación dos grupos Calima 3.0 e Ritmo. Naciendo yo siempre he sido enamorado y el ser cortés jamás me quita lo valiente. Al que me quiere de verdad le doy la mano y le demuestro mi desprecio al que miente. Las joyitas de Morelia me fascinan y en la feria es donde yo me siento el rey. Y he peleado en Tamaulipas y en Jalisco y he llegado hasta el negrito Monterrey. Vengo a cantarles con honor desde Coahuila. Soy medio fino y soy amigo a toda ley. Vengo a rifarme en el palenque hasta la vida y si hoy me toca con honor voy a ver. Oye, síguelo, síguelo, síguelo. Xa o domingo, que un clima máis adverso, optábase por adiar o programa de festexos, polo que quedaba suspendida a tradicional poxa de produtos do campo e a sesión vermú. Iso sí, xa esta fin de semana, coincidindo co coñecido San Vicente Pequeno, tocará retomar a festa. De aí que o domingo imos ter unha xornada que se vai abrir ás 12 coa misa en honra ao patrón e a procesión alrededor da súa capela. A poxa de produtos agrícolas e unha extensa sesión vermú que amenizará o Grupo Fuego e onde se vai repartir unha saborosa paella para repoñer forzas e seguir a bailar durante toda a tarde para desta vez sí, render homenaxe a San Vicente. E nos deportes, hoxe nos desplazamos ata o circuito de karting. Ali vai se desenvolver a Copa de Velocidade Concello das Pontes. 3 probas postas en marcha por VF Timing en motociclismo e que van colocar a nosa vila no mapa do motociclismo nacional. Dende hai varios anos, a nosa vila xa é un dos referentes dos deportes de velocidade e que o circuito de Cars das Pontes é un dos escenarios máis valorados a nivel autonómico para a celebración de probas e adestramentos, tanto de motociclismo como de slalom ou de karting. A isto vai se sumar esta tempada a primeira edición da Copa Concello das Pontes de motociclismo e que contará con 3 eventos deportivos nos que participarán pilotos non só da comunidade galega, senón tamén de todo o país. As datas destas 3 probas xa están marcadas, serán as fins de semana dos días 15 de
16 de marzo, 6 e 7 de setembro, e xa unha terceira cita, neste caso o 19 de abril, que non será competitiva, pero sí puntuable para o Campeonato Nacional. VF Timing vai ser a empresa responsable da organización destas 3 probas, nas que terán cabidas categorías de minimotos, mini GP 110, minimotar infantil 65, GPs por Criterium, Pitmotar 160, Pitmotar 190 e Supermoto, e que contarán co mesmo regulamento que calquera proba da VF Challenge MR. Pois ata aquí a información que daba de si esta semana, como sempre, o vindeiro venres, 9:30 da noite, aquí novamente estaremos agardando por vostedes na televisión local das Pontes. Na mentras, continúa a información en Radio EOME, de luns a venres a 1:30 da tarde, e tamén na web municipal www.aspontes.org. Teñan moi boa semana.